O Concello de Lousame vén de celebrar o seu pleno organizativo, no que se aprobou a nova estrutura do goberno municipal tras a chegada de Esteban Ares García á alcaldía. A reorganización inclúe un cambio na periodicidade e horario dos plenos, así como unha nova distribución das dedicacións do equipo do goberno. A principal novidade será que os plenos ordinarios seguirán celebrándose cada 2 meses, pero pasarán a ter lugar o último xove dos meses impares ás 8 da tarde, en lugar do venres ás 8:30, como viña sendo habitual. O cambio foi aprobado por unanimidade tras un acordo entre os 3 grupos municipais. O pleno realizará sesión ordinaria con periodicidade bimensual de conformidade con a normativa exposta. O pleno corporativo acorda, primeiro, o pleno do Concello de Lousame, órgano da máxima representación política dos cidadáns no goberno municipal, previa convocatoria efectuada ao feto pola alcaldía, realizará sesións ordinarias no denominado Salón de Plenos o último xoves non festivo dos meses impares ás 20 horas, en primeira convocatoria, e 2 días hábiles despois á mesma hora en segunda convocatoria. Cando dito xoves sexa festivo, a sesión terá lugar o día hábil inmediato anterior á mesma hora. Publicar este acordo para ser ao coñecemento de toda a cidadanía. Tamén se aprobou un novo réxime de dedicacións parciais. O alcalde percibirá 33.500 euros anuais, mentres que a primeira e o segundo tenente de alcalde contarán con 23.500 euros cada un. Segundo explicou o rexedor, isto supón un custe inferior ao do anterior executivo, que incluía unha dedicación exclusiva. O pleno corporativo acorda, primeiro, o desenvolvemento dos seguintes cargos en réxime de dedicación parcial, con retribucións brutas anuais que se recollen no cadro seguinte. Primeiro cargo con dedicación parcial á alcaldía, 80% da xornada legal de traballo, Esteban Ares García, área da alcaldía, economía, facenda e tramitación administrativa, área de urbanismo, parques, xardíns e turismo, área de persoal, área de relacións veciñais. Retribucións brutas anuais en 14 pagas, 33.500 euros. Aplicables desde o 1 de outubro hasta o fin do mandato corporativo. Cargo con dedicación parcial, primeira tenente de alcalde concelleira delegado, 80% da xornada legal de traballo, Silvia Grafojo Filgueira, área de servicios sociais, igualdade, xuventude, educación, cultura, sanidade e deportes, retribucións brutas anuais, 14 pagas, 23.500 euros, dende o 1 de outubro ata o fin do mandato corporativo. Terceiro cargo con dedicación parcial, segundo tenente de alcalde concelleiro delegado, 80% da xornada legal de traballo, Ramón Manuel Martínez Real, área de obras públicas e servizos públicos, alumeados, telecomunicacións e infraestructuras viarias, área de medio ambiente e medio rural. Retribucións brutas anuais en 14 pagas, 23.500 euros. A nova xunta de goberno estará presidida polo alcalde Esteban Ares e formada polos 3 tenentes de alcalde Silvia Grafojo, Ramón Martínez e José Antonio Cés, que se incorpora por primeira vez ao órgano executivo. O goberno municipal estrutúrase en 10 áreas principais. Ares asumirá urbanismo, economía, turismo e relacións veciñais, mentres que a Grafojo terá ao seu cargo igualdade, xuventude, sanidade e educación. Martínez xestionará obras públicas e medio ambiente, e Cés Barreiro, seguridade viaria e protección civil. Tamén se nomearon 2 concelleiras delegadas, Mariela Grafojo en Deportes e Parques e Jéssica Fernández, que asumirá a protección civil cando se incorpore ao cargo. No que respecta á representación en órganos colexiados, manteránse os nomes actuais, agás o Grupo Socialista, que anunciou que solicitará un cambio no seu representante na Mancomunidade Serra do Barbanza. Segundo indicou o alcalde, non haberá cambios nas retribucións por asistencias nin na estrutura das comisións e grupos municipais, que se manteñen iguais que na organización de 2023.